Unha partitura e unha tableta, os usuarios do In Lugo deronlle a benvida ao Nadal. Unha xornada na que os participantes demostraron, a través da música, os avances dados cas novas tecnoloxías. Apréndese moito, e aparte de que conoces a xente, e pasas o rato. Estuve tocando o teclado e cantando a la vez. Moi ben, unha cosa nueva que aprendimos, bueno, pues, en dos días. E tamén as ganas de aprender. Estaba como unha especie de partitura ao lado, despois tocando no teclado, e que si xa é complexo a mellor a veces o uso das novas tecnoloxías, xa vinculado a un instrumento musical, creo que ten moitísimo mérito o que hoxe acabamos de facer, no que acabamos de participar cos nosos maiores. Ademais da música, In Lugo ofreceu unha clase de nutrición na que aprenderon a alimentarse. Hoy hablamos sobre alimentación saludable y hábitos de vida responsables. Entonces, sobre todo la alimentación, ser conscientes de los nutrientes que nos aportan los alimentos y luego saber que no es lo mismo nutrirse que alimentarse. Me ha quedado claro, por ejemplo, tener en cuenta todos los nutrientes de la pirámide nutricional, lo importante que es el aporte de proteínas, el aporte de vitaminas, de minerales. Una oportunidad para que los mayores de Lugo aprendan ao mesmo tempo que desfrutan. As actividades dos maiores son importantísimas todo o ano porque promover o envellecemento activo nunha cidade como a de Lugo, onde máis do 20% é máis de 65 anos. Por lo tanto, para nós este tipo de actividades sempre son fabulosas, ben recibidas e que ademais intentamos seguir impulsando. Temos que cuidar aos nosos maiores porque foron todo o que temos e debemos a eles. E neso, pois, desde a Diputación estamos a traballar para que desde a Fundación TIC, pois, a parte de aprender, pois, o pasen ben, estén rodeados de amigos, que é un dos problemas que ten, ou xa, ás veces a sociedade e a soledade dos nosos maiores. Un día de festa que todos quixeron deixar inmortalizado nun calendario para o 2018. Tamén o presidente da Deputación e a alcaldesa de Lugo. Vaya Navidad.